para ver los no sufrir. En tiempos de Natal, a música que máis oímos son os panxolinos. Imos prestar atención aos nenos e nenas de 4 anos, que despois de moito esforzo van facer unha interpretación dunha panxoliña típica desta época. Traballo tuvo a profe Susana para puñeros a todos a bailar sen comerlle turrón. Escoitemos e vexamos a estes artistazos interpretando turrón e mazapán.